Imos debuxar un rombo do que coñecemos o lado e un ángulo. O primeiro, como sempre, é debuxar unha recta calquera sobre a que levaremos co compás a medida dun lado. Agora trasladaremos o ángulo desde o vértice para seguindo o método de traslación de ángulos. A continuación levaremos a medida ao lado sobre a nova recta. Temos 3 vértices e xa só nos falta un. Para atopalo, picaremos en cada un dos 2 vértices que nos quedan por pechar, levando a medida ao lado, e onde se crucen os arcos estará o vértice que buscamos. Así queda resolvido o exercicio e obtido o rombo buscado.